Vilanova contará este ano con 20 prazas máis de educación infantil, unha ampliación que será posible grazas á colaboración do Concello e a Xunta de Galicia. A Consellería de Educación investirá 120.000 euros para crear un punto de atención infantil na contorna da Escola de Baión. Cunha guardería ao carón dunha escola, ao carón dun polígono industrial, polo tanto se lle dá as facilidades a todas as persoas que traballan ali, principalmente as mulleres que van a poder levar aos seus fillos a unha escola infantil ao mesmo tempo que están traballando nas distintas empresas da zona. Co local é unha clara aposta deste goberno local, do alcalde e do seu equipo por axudar as familias do Concello de Vilanova para que continúen vivindo aquí, para atraer nova poboación que traballe aquí, pero ao mesmo tempo que teña un recurso para levar os seus fillos. Dende o Concello sinalan que a gardería de Baión é moi necesaria debido ao crecemento que está tendo o polígono de Baión, o que supón un aumento dos traballadores e traballadoras na zona. Este punto de atención infantil crearase nas escolas antigas de Baión, favorecendo a comodidade e a conciliación das familias. Puedes llevar al mayor y dejar también al pequeño y recogerlos los dos al mismo tiempo. Eso es bueno para poder conciliar, ¿no? Entonces, bueno, que creemos que es necesario porque donde hay un punto de trabajo y la gente que trabaje es gente que está en edad de tener hijos, obviamente, gente joven, tiene que tener la facilidad de dejar a los niños y poder ir a trabajar, y eso lo va a cumplir perfectamente el Colegio de Baión con este añadido que va a ayudar al colegio además a no perder alumnos. Precisamente para favorecer a conciliación, a Xunta tamén investiu 120.000 euros na creación dunha nova aula na Escola Infantil Municipal da Vila. Por axudar aos pais e as nais deste Concello a que poidan compatibilizar a súa vida personal e laboral. Por iso unha das peticións que nos fixo o alcalde e o seu equipo foi ampliar esta Escola Infantil Municipal. Con esta ampliación facilitamos o traballo de todos os profesionais tamén deste centro, tamén o confort de todos os nenos que están nesta escola infantil, dándolle esta nova aula onde van a poder facer distintos xogos e distintas actividades. Esta nova aula xa está dispoñible para o uso dos mestres e alumnos da gardería. No caso de Baión, o proxecto está nos últimos días de licitación. A previsión é que a gardería se remate durante o verán.